O cerco galego reclama un mellor reparto das cotas e un cambio na súa xestión para que a flota poida manter a actividade ao longo de todo o ano. A semana pasada concretouse o reparto de cotas para o 2024 na Unión Europea, unhas cifras que non son as agardadas por parte do sector galego. No caso do cerco, hai armadores que apuntan que esta distribución era agardada, pero piden cambios para aproveitar mellor os cupos dispoñibles. O que pasa que o que o ten que repartir a España mellor, porque mira, este ano de rincha solo, sobraron 11 millóns de kilos, e iso vai acompañado un 10% de euros para aquel que era 1 millón de euros para o goberno de impuestos. Bueno, pois, isto hai que repartirlo mellor. Como se reparte mellor? Non se reparte deixalo para o último de ano, que no último de ano non hai nada. Este ano aquí pescaron 2 barcos. Que hai que deixar a mellor 500 toneladas para o último de ano? Pois sí, señor. Pero cando empeza a costera da Xarda, aí é cando se ten que mollar a xente e dicir, señores, se non hai xarda do xurel, ou se non hai o anzuelo non pesca xarda, automáticamente hai que ir pasando ao cerco. E reitera que o goberno ten que modificar o reparto das especies para coidar os recursos. Hai que repartir ben o xurelo, hai que repartir ben. Mira, aquí na novena, pouco xurelo, porque deron un 5%, que non me vai ni me ven. Pero que pasa? Pouco xurelo, pero na octava non recuperou, nin recupera de momento, porque se esquilmou tanto, como se vai a calar a novena. Mira, a novena, como non se lle poña cupos a todos os peixes, como se lle pon a anchoa, que é cando máis cartos se fan, e a xente ve aí un espello que é da anchoa, e hai que mirar o que se fai ca anchoa, pois a mesma gestión hai que facelo cos outros peixes. Que hai que facer? O que non se pode poñer é tope libre. Há unha bolsa común, si señor, porque o peixe hai que consumilo. O que non pode quedar é un barco amarrado no muelle por falta de cota, é a cota que queda aí sen consumir, non. Blanco agarda que non se volvan a dar casos como hai uns anos nos que parte da flota recibiu pouca cantidade. Porque expropiouselle uns para darlle aos outros, a amiguetes, porque quitouselle a uns que tiñan os mesmos direitos cos amiguetes, pero como o pastel era o que era, quitouselle, expropiouselle, e douselle a amiguetes a cota. E iso que non volva a suceder. Esperemos que non volva a suceder. Mira, outro exemplo. Luchamos cando estiven aí na cerga de presidente, luchamos para conseguir un cupo diario. Un cupo diario no meu barco, no outro barco que teña 12 personas, son 9.000 kilos diarios. Sobra para vivir calquera empresa. Bueno, pois, entre gobernito daqui e algúns máis que andan sueltos por aquí que se compran por 10 pesetas ou por 5 céntimos, botouse abaixo eso. Las pagará a flota. Apunta que non son bons tempos para a flota galega, polo que algúns barcos optaron por baixar a Mauritania. Se iso faino, ou non repartir ben o peixe, non poñer cupos aos peixes, claro. Eu agora, se me vai ben unha temporada, pesco ben, teño boa rede, teño barco e tal, pero iso non é futuro, O futuro é contribuir todos os anos cos mesmos cartos, é un mariñeiro que gana aqueles cartos que fan falta para vivir. Unha das especies claves para o cerco é o xurelo, que contará cun 5,2% máis en augas do sur de Galicia, Portugal e o Golfo de Cádiz, onde os profesionais poderán capturar ata 43.032 toneladas.